Nos Pobra aspira a cadar a maioría absoluta cun equipo preparado para gobernar, a pesar de recoñecer o traballo de BNG e PSOE como membros da coalición de goberno. O actual alcalde e candidato de Nos Pobra incidiu no esforzo realizado pola súa formación, coa que aspira a gobernar en solitario. Temos un equipo perfectamente preparado para gobernar. Perfectamente preparado para gobernar. Cada un nas súas áreas, nas súas responsabilidades. E con un equipo perfecto para cadar esa maioría e, dende o primeiro minuto, empezar a traballar por este programa que vos presentamos hoxe. A un programa lle podes poñer moitos apelativos. Pode ser ambicioso, pode ser máis ou menos realizable. Eu creo que é un programa sincero, como somos e como é Nos Pobra. É sincero, non nos cortamos de volver a poñer os mismos puntos. Alguén nos pode criticar outra vez debades eso. Pois sí. E decimos con claridade que é o que queremos facer. E sabemos o traballo que hai detrás de todo eso, porque ora o sabemos moitísimo mellor que naqueles meses de 2014-15, cando fixemos o primeiro programa. Pero sabemos que se temos esa maioría, esa tranquilidade de poder empezar desde o primeiro momento a traballar, moitísimas desas cousas se van a facer realidade, moitísimas. A lista presenta importantes novidades. Abandonan os primeiros postos os actuais concelleiros Charo Varela, José Andrés Lojo e Genoveva Hermo, mentres que Estefanía Ramos mantense como segunda integrante da candidatura. Na súa intervención insistiu na importancia de seguir a mellorar os servizos municipais e apostar pola dinamización económica do municipio. Crearemos unha cociña colaborativa, onde poñer en valor os produtos locais e poder elaboralos para a súa venda. Continuaremos promovendo o coworking e prestándolle asesoramento e formación a esas persoas emprendedoras. Os servizos municipais sabemos que é unha das cuestións que máis lle preocupan aos nosos veciños e veciñas, pois nestes próximos 4 anos queremos centrar aí os nosos esforzos. Xunto a Ramos completan o primeiro treito da candidatura José Carlos Vidal, Vicente Vázquez e Natalia Brión.